Os premios pontevedreses do ano volveron para vestir de gala a cidade. Como xa é tradición, o Diario de Pontevedra recoñeceu a traxectoria de 6 personalidades e institucións relacionadas coa cidade. No eido deportivo, o galardón recaeu no Grupo Deportivo Freud, momento que se converteu nun emotivo recordo ao recentemente falecido Magín Freud. Es un año difícil para el Grupo Deportivo Freud y para mí personalmente. Que el líder indiscutible y mejorable como el señor Magín Freud me quedo corto, no tengo palabras suficientes del corazón, lo que he aprendido de él. Rosario Álvarez, premio de honra Informática Landín como empresa, o escritor Manel Loureiro na categoría de Cultura, a investigadora Marisol Soengas no eido da investigación e a Asociación Sociosanitaria Educativa Inflamatoria Intestinal polo seu labor social completan a listaxe de premiados. Es muy difícil poner voz a personas que padecen una patología invisible, como es el Crohn, la colitis ulcerosa y estomizados. Es gracias a todas las familias que nos apoyan, gracias a los retos de Víctor que se supera cada día, gracias a que tenemos palabras de consuelo y apoyo. A cita asistiron, entre outras autoridades, o alcalde de Pontevedra, a presidenta da Deputación Provincial e o presidente da Xunta de Galicia. Hoxe sodes pontevedreses do ano, mais eu coido que tamén poderíades ser pontevedreses do día a día, pontevedreses de cotío. É o voso traballo, as vosas aportacións diarias, cada gran tarea o que nos trouxo ata aquí. Unha listaxe de logros, unha listaxe de agradecementos e eloxios que sabedes que tendes e que vos elevan como membros fundamentais da boa vila. Estas 3 mulleres e estes 3 homes son referentes para todas e para todos nós. 6 persoas que son do mellor da sociedade pontevedresa, que nos fan sentirnos o orgullo. Conseguides no xurado que as persoas que suben aquí representen perfectamente todo o talento, todo o esforzo, toda a devoción polo que se fai que temos en Pontevedra e que temos en Galicia. Por lo tanto, noraboa, está moi ben que de vez en cando o esforzo e o talento se recoñeza e se honre. Este ano a gala recuperou o seu formato previo á pandemia e puido celebrarse sen as restricións que se aplicaron na edición do 2021.